Este é un momento no que Antón Lamazares recibe a insignia de ouro da Universidade de Santiago de Compostela. Sucedía o xoves 20 de maio no Paraninfo da antiga universidade, a actual Facultade de Xeografía e Historia. Ese día nós tivemos a oportunidade de falar en profundidade con Antón. Boas tardes, Antón, moitísimas gracias por estar con nós. Hoxe é un día moi grande para todos os artistas galegos. Hoxe é a primeira vez que a Universidade de Santiago lle concede a súa insignia de ouro a un artista. Esta insignia recae en ti. Que supón para ti esta distinción? Luisa, sabes que é un placer estar aquí contigo. Fasme unha pregunta difícil de responder, porque é moi bonita. Mira, eu que son un soñador e que cando non tens nada que facer, pois pensas en cousas, pois nunca pensei, nin sabía que existía esta insignia de ouro. Cando me contaron, pois confundiste vos de home, porque non, pareceme que non son eu o adecuado. Bueno, en fin, bendito sea. Ti naces en Maceira, en Lalín, nunha aldea de Lalín, e logo comezas a túa formación no Seminario Franciscano de Herbón, pero lánzaste ao mundo da pintura moi novo, de modo autodidacta, pola túa man. Como acometes ese paso? Como empezas a camiñar hacia a pintura? Eu desde pequeno quería facer poesía, gustábame escribir, o periodismo, en fin, ler os clásicos e toda esta cousa que, de alguma maneira, desde pequeno tuve esa inclinación, escoitar os vellos, isto e outro, pero estudiando no Instituto do Calvario en Vigo, Xavier Pousa, que non sei se ti o conociches, que foi profesor meu de dibuixo, pois empezou a presentar pintores. Ele gustaballe o que eu escribía, e sempre, en fin, coidábame moito, pensaba que iba a ser un gran poeta, e todas esas cousas, e tal cual, o caso que me presenta a Laxeiro. E claro, eu con Laxeiro descubro un mundo novo. El tiña o taller ali no Banco Hispanoamericano en Vigo, na Porta do Sol. Cando eu salía de estudiar no Calvario, iba a velo, e líalle os Hermanos Karamazov de Dostoyevsky, mentre el pintaba que estaba facendo unhas versións da Venus do espello de Velázquez, que eran unhas piezas figurativas, pero xa nese tempo tamén, precisamente por esos tempos e antes, estaba el co seu Laxeiro máis contemporáneo, con todos esos movimientos, digamos, cercanos a Miró, cercanos a Clé, de ocupación bonitamente o espacio e tal e cual. Eu vin que aquel home movía os brazos encima do cuadro e que, como os paxaros, facía sombras no aire, non? E sen carallo, a pintura pode ser outra cousa. Chega un momento en que ti empezas a coñecer as persoas que admiras e os grandes artistas de españois e internacionais. Coñeces a Tapies, a Miró, a Fraile, a Millares. Que supuxo para ti todo este contacto con esta xente a que admirabas e, ademais, a outra parte da túa personalidade que ti trasladas a todos os teus amigos, sexan artistas recoñecidos ou non, esta gran expansión túa, como logras comunicar deste xeito tan inmediato e xeneroso? Eu, se hai algo que me gusta, é admirar. E se hai algo que fixen sempre, a persona que admiro, trato de acercarme a ela se ela me dá sitio. Se non che dá sitio, non? E se che dá sitio, é unha cousa moi bonita, mas é sempre recíproca. Ti sabes que cando unha persona se acerca a ti con respeto, eses camiños funcionan sempre, non? Por respeto ao meu traballo, eu non teño nin máis nin menos, que digo sempre, que cantar a miña sangre. Eu son fillo de labradores, e na miña familia nunca houve un pintor, pero a miña sangre é unha sangre que ten algo que contar. Entonces, hai que contar esas cousas. Teño que contar porque a miña nai lle gustan as flores, porque lle gusta levar as flores á Virgen, porque a miña nai nos quere os fillos, porque a miña nai quixo ter fillos, porque meu pai carallo morreu e non está aquí, porque a miña nai afortunadamente ten 94 anos. En fin, sabes que isto é o importante da vida, non? Tengo miedo de que pronto se acabe este sueño. Todo nos lleva hacia ahí. El mundo de la máquina, el mundo de matar las manos, el mundo de lo visual, el mundo de no vivir, la muerte del Homo Faber, la muerte de la aldea. Está moribunda. Yo soy aldeano. Mi trabajo es aldeano. Somos muchos, dominados por un 10% que son la muerte.
del Homo Faber. Tamén se estrenou no 2010, este ano, a longametraxe Horizontes en Dono no Festival de Cine de Tui. Como foi esta experiencia? Contame en que consisteu. Javier e Naira, que son amigos. Sí, de Rinoceronte. Exactamente, da fai tempo que xente da miña familia e que temos unha amistad fonda, pois eles metese na cabeza a idea de facer unha película, pois eso, Horizonte sin Dono, bueno, que é unha serie de cuadros que eu teño pintados pois, fai tempo, e a idea deles é unha mirada sobre a poesía, sobre a pintura, que me utilizan a min como digamos, como o home que conta esta historia, non? Estuvemos tamén traballando 3 anos, porque pois non se fai nun día. De alguna maneira ten que ver co seguimento dunha exposición que me fai o SEACES, que se fixo en Budapest, que fixo en Eslovenia, que se fixo en Nova York, que se fixo con outra que me fai o Instituto Cervantes, que me fai en Amán. Entón aparecen aí, por suposto aparece Galicia, por suposto aparece Madrid. É dicir, que é ao redor desas exposicións dos meus cuadros, a miña maneira de situarme nas cidades, a miña relación coa pintura, e a miña relación co mundo, e cos teus soños, e isto e outro, non? Ti crees, Antón, que os cadros, a túa pintura, sobreviviranos a nós, aos nosos fillos, e que pasará a proba do tempo? É isto importante para ti? Ti faz unha pregunta moi seria. É dicir, a min hoxe eso preocupame menos, pero cando empecé a pintar preocupábame moitísimo, porque eu teño que inventar a miña maneira de traballar. Eu cando empecé a traballar con cartós, con materiales estos industriales, cando empecé a traballar co barniz, eu tuve moitos problemas porque a xente dicía, non podes traballar con barnices, eso é infotografial, e bueno, tantas cousas, non? Eso non vai a durar, eso non sei que, eso pudrese, eso tal. Que un cuadro dura 40 anos, 50 anos, e que logo se pudre. Bueno, tamén se pudre o home, non? Non sei, Rambó fixo todo hasta os 20 anos, non? Masacio morreu con 28 anos. Se vivira con 800 anos, como Matusalén. Antón, ti viviches en París, en Barcelona, en Madrid, en Nova York, agora estás en Berlín, pero Galicia é unha referencia constante na túa obra. Gustaríame que me falaras desta... Como levas esta situación de estar fora e dentro ao mesmo tempo? Pois mira, eu teño hecho unha relación con Galicia e Caldea cada día máis bonita. Cada día máis bonita e cada día máis distante, porque desgraciadamente a aldea que a mí me gusta xa prácticamente non existe. Se non morreu, faltalle nada para morrer. Bueno, eu son dos que penso que ainda mellor ainda podemos dar un paso atrás, que ten que ser xa outra cousa, pero habrá que dalo, e senón, malísima cousa, non? Pero, curiosamente, non vivo en Galicia. Eu, cando estou aquí, bueno, pois empáchome, embébome de todas estas cousas, pero teño problema aquí para eu poder traballar, para concentrarme, non? Entonces necesito estar fora. Non sei, ao mellor en algún momento, pois, en min hai un proceso aí diferente, non? Non sei se ten que ver precisamente ca relacións de amistad, ca relacións de... Porque cando traballas tens que encerrarte, tens que darlle moito tempo a túa profesión, non? Ou si, necesito que haxe unha distancia para acercarme á memoria, non? Moitísimas gracias, Antón, foi un placer, como sempre, a conversación, ata sempre. Antón. Gracias a ti, Luis.